Bueno, estea que dende logo atemoriza a calquera, dous homes encarados, un deles cunha motoserra prendida e fumegando, outro cun rastrillo e un coitelo. Profírense ameazas de morte e a actitude de ambos os dous é de extrema agresividade. Todo pasou en plena rúa no barrio de Caranza, en Ferrol. Claro, Yaiza, nos vemos estas imaxes e pensamos que foi o que pasou aí e, sobre todo, como rematou iso, porque non tiña boa pinta. Mañá movida no barrio de Caranza, en Ferrol, entre o que parece unha liorta entre dúas familias. Todo comezou con estas imaxes que acabamos de ver, ese home portando esa motoserra increpando outro veciño para que baixase da súa casa. O outro baixou e fixo cun coitelo na mão e tamén armado dun angazo. E aí empezaron unha persecución que rematou utilizando un vehículo para defenderse e non ser alcanzado por estas armas. Bueno, a verdade é que ver as imaxes impacta e moito, entendo, Yaiza. Supoño que por desgraza aí tuvo que haber algún ferido porque é moi duro o que estamos vendo e o que máis me interesa, estamos vendo efectivos policiais ou detidos. Como dicías, a policía local a súa chegada viu que había un ferido leve e despois a cousa parecía que se ia calmando. E cando parecía que se ia calmando é cando se reavivou, como comentaba antes, todo parecía indicar que era unha liorta entre familias e cando a policía escoltaba un dos protagonistas deste vídeo saindo dese edificio e foron os membros da outra familia os que directamente o increparon e incluso unha muller intentou agredilo cun coitelo, unha muller que resultou ser a parella sentimental do que portaba esa motoserra. Finalmente, como dicías, Espiño, sí que hai dúas detencións, unha, esta muller que portaba ese coitelo e tamén o home do angazo, e ademais ese ferido leve. Bueno, son imaxes as que por fortuna non estamos